novena edición dos Silces. Empezamos en 2015, planteando un pouco como a onde chegaríamos, como respondería a xente. Despois de 10 anos, con un par de anos de parón que tivemos, o balance moi positivo. Quero agradecer sobre todo as institucións que colaboran, apoian os Silces desde o minuto 1 prácticamente. Concello do Barco, Diputación de Ourense, a Xunta de Galicia a través da Xunta de Turismo de Galicia, no marco dos conceptos do Xacobeo, ademais este ano, e despois como patrocinadores tamén a Consello Regulador, da Deo Valdeorras, MAU, o Grupo MAU San Miguel como patrocinador principal. Nada, este ano creo que tocamos teito no musical, tocando pues eso, a bandas como Iznaga, Heredeiros da Cruz. Seguimos na línea de tirar de bandas emerxentes, de bandas con amplo recorrido, como pode ser precisamente Heredeiros da Cruz, e complementando no musical pues todas as actividades que temos plantexadas dentro dos Silfes, como ven sendo habitual, as cantas de viño, os show bookings, os kayaks para navegar polo río, o mini Silfes como festival paralelo dentro da programación. E nada, pola nosa parte estamos facendo un balance moi positivo a 10 días do festival, porque hai moitas entradas, máis que nunca entradas vendidas fora. Temos xente prácticamente de todos os puntos da península, das 4 provincias galegas, de León, de Asturias, de Cataluña, de Canarias, xente que repite, xente que busca escapar un pouco desa seña de festival masivo, masificado. Non, o Silces é outra cousa, o Silces é unha festa, sen colas, sen aglomeracións, nun entorno idílico que xa coñecemos. Nada, pola nosa parte, reiterar de novo o agradecemento, como sempre, ao Consello Regulador, Concello, Diputación e Xunta de Galicia. E nada máis, dou paso a